¿Quieres comprar? ¿Quieres vender? Ahora compras y vendes en Porriño, a la salida, en la carretera de Tui, en la guía Atios. Losrevendo.com. Desde coches, embarcaciones hasta muebles, electrónica, sonido, imagen, informática. Ni te imaginas lo que puedes comprar y vender. Ven a vernos. Losrevendo.com. Síguenos en la web y visítanos en Atios La Guía, carretera Porriño Tui. Recuerda comprar y vender en losrevendo.com. A Mariño, que ahora sí que está alto aí na primeira clasificación aí da preferente, a falta dos outros encontros que logo daremos os marcadores da xornada. Unha primeira mitade, ocasións tamén tiveron elas algunha que outra. Samu sabe estar, Ribeliño aquí, que foi gran xogador, me parece que vos conocedes, non? Sí. Falou maravillas de Samu, dice que é un gran portero. Bueno, xa outro día salvou 2 golos que Pontellos, hoxe voltou a demostrar a súa clase sabendo estar. Cambiarías 6 partidos máis e seguir gañando? Digo, de sanción, se sempre que gañes quería estar castigado. No, a min gusta estar no banquillo, non me gusta estar sancionado. Pero, Mariño, tens que decir que desde arriba ves mellor o partido que dende abaixo, non? Por lo menos tens máis altitude. Luis Enrique pediu un andamio para adestrar o Celta. Aquí, ainda que non estivera expulsado, seguramente estaría máis arriba, non? Pero bueno, esos son anécdotas, que o importante é sacar 3 puntos, quedanos en teoría 39 puntos para lograr a salvación. En este campo, ademais, gañar é moi complicado. Eu quero darlle unha mención especial ao seu preparador físico Mario, porque o seu equipo gañou por poderío físico. A medida que iban pasando os minutos fixémonos co encontro, ainda que nos primeiros minutos e sobre todo na primeira parte costounos moitísimo, e logo pouco a pouco fomos crecendo no partido. Nunha xogada que adestramos durante toda a semana, unha das moitas que adestramos durante a semana para adaptarnos a este terreno de xogo, pois nesa xogada adestrada chegou o gol, non? Que desde logo Pedro fixo unha finalización excelente, pero o pase tamén foi moi bo, non? Entonces, contento polos puntos. Temos moitas cosas que mellorar ainda, porque temos que ter máis control do partido, máis posesión do balón, e sobre todo finalizar mellor as xogadas, non? Porque a veces perdemos balóns que son totalmente absurdos, pero bueno, penso que o equipo estivo moi ben gracias ao preparador físico Mario, non? Terreo de xogo en perfecto estado, non? Bueno, non está ao 100%, pero bueno, como o do Porriño sí que é un escándalo velo, non? Xa nos queixamos outro día, pero quero decir eu que, sendo rapaces novos como ten o Porriño, que ten moita xuventude, no tempo dose, con este calor, non? O poderío físico fai mella, non? Para os maiores e veteranos do clube que ten caselas. Sí, está claro, os máis novos teñen máis folgos, non? Máis forza e tal. O campo, bueno, dentro, eu penso que o campo estaba perfectamente para xogar o fútbol. A verdade é que agradecer o traballo que fai o Caselas con este campo, porque no noso non podo decir o mesmo, non? Porque o noso... Outro día Humberto, secretario técnico, xa se queixou, non? Que hai sitios que velo non parece da preferente. Sí, eu teño moi claro, como adestrador, eu como sigo así o campo, en menos dun mes eu vou pedir outro campo para xogar, porque ali non se pode xogar. Entonces, bueno, eu teño claro, se o club me permite, vamos a buscar outro campo e xa está, porque eso é como xogar cun balón de rugby ali, non? Pero bueno, son cousas que teñe que ir solucionando o clube, as entidades locais, pouco a pouco, pero sin pausa, e nada máis, non? Porque penso que somos un equipo que na casa, coas medidas do noso terreno de xogo, pois o noso estilo de xogador, pois penso que podemos desenrolar un bo fútbol sempre que o campo este ben. Mape Jardín xa está na carretera de Tui, en Atios La Guía. Todo para xardinería, todo para forestal, maquinaria agrícola, reparación e venda. Reparamos todas las marcas, pero somos servicio oficial de Honda para toda comarca. Prezo sin competencia. Teléfono 986 33 86 95. Aberto de luns a sábado. Mape Jardín, en Atios La Guía.